tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Willy perde a memoria. Imos xogar a outra cousa. Prohibido voar. Quen toque esa froita gaña. Eu primeiro. Fallaches, tócame. Ai. Ai. Fallaches. Tócache, Willy. Veña, vai. Estás ben, Willy? E ti quen és? Son eu, Maya, a tua amiga. E ti és Willy, a miña abella favorita. Abella? Que é unha abella? É incrible. Nin sequera sabe o que é unha abella. Non puido perder a memoria por eses paus na cabeza, verdade? É posible. Coñecín unha miñoca que lle caeu unha landra na cabeza. E a partir de aí pensou que era un escarabello. Ai. Willy, iso non se come. E como recuperou a memoria esa miñoca amiga túa? Pois mercámoslle unha maza. O cheiro lembroulle a súa casa e recuperou a memoria. Foi moi raro. Willy, ule isto. Lembrache algunha cousa ese recendo doce e agradable? Ai, ese cheiro non é forte dabondo. Veña, agora ule isto, meu amigo, e encho o nariz. Ai, que noxo! Está ben, ven con nós. Ai, que? Oh, non, esqueceu como voar. Moi ben, tens que aprender. Mira, o da dirección é fácil. Bates unha A máis rápido que a outra para ir á dereita ou á esquerda. Velo. Creo que o entendo. Willy, estás ben? Ata que atopemos a maneira de que recupere a memoria, témolo que cuidar continuamente para evitar que se manque. Cando queiras coller pole, tes que elixir as flores con cuidado. A maioría son boas, pero algunhas son venenosas. De veras? Como podes distinguilas? Parece moi complicado. Veña, vamos buscar flores boas. ¡Yujú! ¡Oh, miña bola! ¡Cuidado! ¡Willy! ¡Frea, Willy, frea! Como se frea? Pon os pés para diante e bates as ao revés. ¡Willy! ¡Un monstro! ¡Mai, axuda! Monstro! Monstro! Onde está? Ai, vas a aprender a non tratar de asustarme. Paréceche gracioso. Ai, axuda! Willy, as mans, axiña!
Son estamos los tres, meus rapaciños. Ai, rápido, Maia! Non! Willy, ti queda aquí con Ben. Eu volvo de contado cunha sorpresa. É duro ser unha abella, non che parece? Non o sei, son un escarabello. Vivo empurrando unha bola de esterco. Así, mira. Ei, que pasa aquí? Ai, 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 non! A miña bola, a miña bola, a miña bola! Ulide, temos que montar o campamento antes da noite. Cuidado! Ei! Ei, ti! Necesitamos axuda. Ofréceste voluntariamente a unirte á nosa tropa. Ai, non sei moi ben se... Claro! Veña! Pareces moi capaz. Está decidido. Estás alistado. Veña, únete á tropa. Perfecto. Seguro que con isto recupera a memoria. Volvín, Willy! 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 Ai, ai, ai. Willy! Que pasa? Onde vai Willy? As formigas somos xeniais, esquece todo o demais. Faga calor ou faga Que frío, ben, nunca polo menos aquí non hai perdemos o monstros. ritmo. As formigas somos xeniais, esquece todo o demais. As formigas somos xeniais, esquece todo o Soldados! demais. Ui, sinto moito. Montade o campamento, veña. Soldados, dous paus aquí. Unha idea excelente, soldado Willy. Moi eficiente. Ai. Pero... Perfecto, para facer o muro defensivo. E vos seguido o exemplo do soldado Willy. Iniciativa, soldados, iniciativa! Ai. Ai. É estupendo ser unha formiga. Pero ti non és unha formiga, ti és... Soldado Willy, fixéchelo teu cometido con éxito. Agora xa és un dos nosos. Onde estás? Ah, estás aí. Buscámoste en todos os sitios. Estás ben? Estou moi ben. Agora estou coas formigas. Que queres dicir? Willy, és unha abella. Non, prefiro estar coas formigas. Pero son eu, Maia, a túa amiga. Normalmente pasamos todo o día xuntos e miramos o sol por na nosa margarida e... Ai, sinto, Maia. Non recordo nada diso. É o meu mellor amigo. Seino todo sobre ti. Nacemos o mesmo día. Gústache dormir. Gústache o néctar. Mira, este é o teu favorito. É verdade. Está realmente bo. Soldado Willy, é hora de dormir así que se poña o sol.
unha abella, non unha formiga. Isto non é cousa túa. E o mellor quere quedar connosco igual. Ben, daquela imos yo preguntar. Willy, Willy! Willy! Non, esa flor non! É veneno, non! Ai, Frea, pon os pés diante como che dixen antes. faltoulle pouco. Grazas, salváchesme, Maia. Non foi nada. É para o que están os amigos. Non, outra vez. Willy! Nótame raro. A noite dor de cabeza, a mañá brete máis pesa. Willy, volve a ser normal. Recoñécesme. Claro, Maia. Por que non te había recoñecer? Ela a miña mellor amiga e iso é algo que nunca se esquece. Ai, Willy. Creo que perdemos o noso mellor recruta. Vamos, soldados. Ai, parece que teño un pouco de fame. Ti non tes?